Os rallies volverán á comarca do Salnés e de Caldas e de novo a saída terá lugar en Sanxenxo. O equipo local con Gostratín organizará do 24 ao 26 de xullo o cuarto rally de Pontevedra, unha competición na que se agarda a participación de preto de 130 equipos. A escasas datas de pechar as inscricións esperamos contar con un total de 130 equipos participantes, o cal atraerá a milleiros de aficionados. O rally terá lugar a través de 4 tramos, partindo dende Sanxenxo e percorrendo os concellos de Meaño, Cerdedo, Cotobade, Campolameiro e Moraña. En total serán 118 kilómetros de proba para o goce dos afeccionados. Nós somos un deporte espectáculo popular e gratuito que é importantísimo para todos, que todo o mundo poda disfrutar sin ter que pagar nada. Dende Sanxenxo mostraron a súa gratitude por poder acoller unha proba que cualifican de espectacular. E que disfrutedes o 24, 25 e 26 do gran espectáculo que é o Rally de Pontevedra, e que, bueno, que surja todo da mellor forma posible, que vai a cousiña con bo camiño e pisando a fondo, como dicía antes a presentadora, pero con sentidiño. O cuarto Rally de Pontevedra tamén conta co apoio da Deputación. Dende o ente provincial destacaron a gran cantidade de persoas que traballan nun evento como este. Eventos como este, non? Eventos que falan de traballo de moitísima xente, aos que lle quero agradecer o seu esforzo, empezando polo con Gostratín, que creo que é o principal responsable de que isto saia adiante, e ademais, como falabades, a todas as institucións que colaboran, neste caso, pois creo que somos 5 concellos, que para a Diputación de Pontevedra é unha honra que haxa esa colaboración institucional para que estos eventos saian adiante, non? Pola súa banda, a Xunta puso en valor a importancia destes campeonatos para poñer o automobilismo galego como un referente. Y esto es lo que es el automovilismo gallego. Es mucho trabajo, mucho esfuerzo, se ha dicho aquí, y mucha tradición. Y desde luego, si hay tradición, lo decía el presidente de la Federación, lo decía Iván, el automovilismo gallego es un referente no solamente a nivel nacional, sino a nivel internacional. Tenemos pilotos que están corriendo el Campeonato de Europa, tenemos pilotos que están en los podiums, y desde luego tenemos un circuito extraordinario. O rally forma parte tamén do circuito galego, un campeonato composto por 25 probas.